Boas tardes, chámame Susana Vázquez e xunto con Ramón Cabanelas coordinamos o grupo de CEX. Ramón se ocupa de bioxeo e eu me ocupo de física e química, vale? Polo medio está cultura científica, ciencias para a terra, etc. E estou no laboratorio da miña cociña, porque isto é un pouco o que queremos compartir en aulas galegas. Experiencias didácticas para os rapaces e para os profesores tamén, nas que poidan experimentar na súa casa. Oye, mira, eu estaba por aquí facendo con vinagre, pois podemos ver, por exemplo, vale, si ya podo facer unha técnica de separación que se chama decantación. Mentras como un yogur e estou aquí con unha mezcla heteroxénea, quería contarvos o que facemos. Compartimos 4 personas no grupo de Física e Química, 11 no grupo de Bioxeo, porque os químicos sempre somos un pouco rezagados, compartimos materiais, experiencias e, sobre todo, actividades que os rapaces podan facer na casa e que podamos facer na aula. Este é un grandísimo laboratorio. Tamén colaboran con nós entidades como a DEGA, a Asociación de Patrimonio de Galicia, ou tamén programas como Efervesciencia ou Aquelando na Casa. Oye, que o que facemos en Aquelando na Casa é como comer un poquinho deste coloide, que por certo está boísimo. Que queredes compartir con nós, que queredes enviarnos suxestións? 2 correos: aulasgalegasfísicaequímica@gmail.com para física e química e aulasgalegasbioxeo@gmail.com para bioloxía e xeoloxía. E agora falarán un pouquiño algún dos nosos colaboradores. A idea de un libro colaborativo para segundo BAC é que todos os profesores e profesoras que queiran podan collelo, editalo e axustalo, ir mellorando un pouco entre todos e facer que eso rinda para todos, sobre todo, naturalmente, para os nosos alumnos. Está en Drive, manéxase como un procesador de textos normal e corriente e podérselle ir engadindo cousas. Mellor, engadindo fora e logo sumando unha vez xa, digamos, rematado o tema. Bos días, boas noites, boas tardes, sexan quen sexan, estén onde estén. Chámome Rubén Fernández, son físico, estou a colaborar con Aulas Galegas. Que o que fago? Pois fago pequeñas animacións, unhas imaxes, na que tratar conceptos de ciencia, principalmente de física, coa idea de profundizar neles. Ola, amigos e amigas de Aulas Galegas. Quero propoñervos 2 proxectos interesantes para estes días. Un deles é Aquelando na Casa, o programa da Televisión de Galicia na TVG2, no que de luns a venres facemos experimentos e contamos curiosidades ao redor da ciencia. Tamén vos convido a que escoitedes Efervesciencia. Efervesciencia é o programa de divulgación científica da Radio Galega. Levamos xa 13 tempadas contando a ciencia na voz dos seus protagonistas, os científicos e máis as científicas. Ola, o meu nome é Jorge Gutiérrez. Falo vos desde Ferrol, dende aí es Ferrol Vello. A miña primeira colaboración coas Aulas Galegas consistiu en unha introducción á tabla periódica que facemos en segundo da ESO cos rapaces, pois para que vayan aprendendo os nomes e os símbolos dos elementos e a súa colocación na táboa e como esta colocación conleva con ela pois saber as súas propiedades químicas e tamén físicas. Por fin, xa estamos terminando. Bueno, vou a facer unha disolución aquí dun coloide con este cacao, está ben? Xa son horas. Esperábamos en Ciencias Experimentais en Aulas Galegas. Até breve!